A noticia desta alianza, esa fábrica con 200 empregos directos, eh, o decía Enrique López, máis de eh, 500, casi 600 empregos indirectos, creo que unha magnífica nova, e xa digo o principio de outras moitísimas cousas, nunha parcela ademais adquirida a Xunta de Galicia, no polígono de Moras creo que unha moi boa nova, e agradezo moitísimo esta aposta, e, eh, de logo, aproveito para ofrecer todo o apoio da Xunta de Galicia. Creo que a percepción de, de esa estabilidade agora de apoiar estes grandes proxectos. E ofrecemento tamén para todas as eh, necesidades que van ter seguro, e creo que son as necesidades moi convintes de nova mano de obra, eh, xente soben eh, cunha especialización para o traballo que van facer, todo iso eh, intentaremos votar unha man e, e que esas eh, ese persoal que se teña que ir incorporando pues, parta dunha actividade de coordinada de formación que se faga coa xunta de Galicia. Por tanto, creo que empeza unha magnífica nova, empeza, ademais, nos prazos moi concretos, os decía o CEO de Amper, en, estamos falando de apenas dous anos, será unha realidade, seguro que será o principio de outras moitas realidades, por tanto, moitísimas gracias por esta aposta que creo que ten un enorme potencial de futuro. Moitas gracias.